creo que podemos enfrentar a próxima cita electoral co convencemento de que temos cumplido, que o BNG é unha forza política que cumple. E iso é algo que a xente valora e que sabe, e que agora convén pôr en valor por parte de todos e de todas. Veñemos a pedirlles a súa colaboración e o seu voto para conseguirmos que o BNG tivera unha posición decisiva en Madrid, sabedores de que iso sería decisivo para que Galiza contara. Nos agora vamos o 1 de marzo a pedir o apoio á xente e non vamos só a lembrarlles os nosos compromisos. Vamos a lembrarlle que fomos capaces de cumplir os nosos compromisos, porque os cidadáns van ir a votar o día 1 de marzo, sabendo que o BNG foi decisivo en Madrid e que grazas a esa capacidade de decisión Galiza saliu beneficiada, que nos cumplimos os nosos compromisos e que o BNG é unha forza política que cumple. Como pode ser que neste país, nos últimos 16 anos, tiveranse repartido 4.000 megavatios de enerxía eólica sin ningún concurso, a dedo, 4.000 megavatios que foron a parar a 3 ou 4 empresas que nin siquiera teñen o domicilio social en Galiza e que eso non tivera levantado ningún balbordo informativo nin político? Como é posible? O que queira facer explotación enerxética a través do vento terá que pôr en marcha ao mesmo tempo complexos industriais que xeneren riqueza e emprego no noso país. E o que máis otorre o erario público e o que máis empresa cree será o que máis ventaxas teña no concurso, un concurso público transparente, tan transparente que está sendo coñecido por todo o mundo, como ten que ser, porque sabedes que pasaba antes. Neste país o que pasou durante moitos anos é que as decisións importantes para o país tomábanse non nas institucións públicas democráticas, sino en determinados ámbitos mediáticos ou nos consellos de administración de algunha empresa. E isto que o BNG acabouse. E, por tanto, seguiremos adiante con o noso cambio transformador, sabedores de que queda moito camiño por andar, sabedores de que temos moitos máis quilómetros por diante de nós que os que levamos andado, sin caer na autocomplacencia, pero convencidos de que este é o camiño que os galegos e as galegas queren. Non sempre estivemos en contra desa economía de casino, desa economía do negocio fácil, dos que pensen que con 4 operacións bursátiles se poden facer multimillonarios e de feito o fan, pero nos intentan convencer a todos de que esa é a gran economía, a economía de altura que move o mundo. Por eso os cidadáns galegos miran para o BNG con credibilidade, porque nós nunca avalamos o modelo que agora está en crisis e sempre propuxemos outro alternativo, con claridade, mas tamén con responsabilidade e con tranquilidade, sabendo que non temos a razón absoluta, pero sabendo ineludiblemente cal era o camiño que había que seguir. Somos capaces de sair adiante. O acaso os galegos e as galegas non foron capaces, históricamente, de buscar solucións ás súas situacións de penura persoal? Moitos sin saber ler, escribir, nin mesmo falar máis que galego, que xa saber falar bastante, foron capaces de coller unha maleta e ir buscar mundo para sacar adiante a súa familia. Fai falta moita valentía política e fai falta moita valentía persoal para facer así as cousas. Non fomos capaces os galegos e as galegas de que as nosas propias mans limpar o chapapote das costas. Pois se fomos capaces deso, vamos a ser capaces de sair desta situación. Pareceme unha cuestión de mínima lealdade democrática que todas as forzas políticas lle digan con claridade aos cidadáns en esta campaña electoral que é o que pensan do novo estatuto. E non me valen frases feitas. Non me vale que se o estatuto para todos, se non me vale que se o estatuto da maioría, un estatuto moi bo, un estatuto de primeira división, todo eso está moi ben. Nós tamén o suscribimos. Non, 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 os cidadáns o que queren saber é que é o que se vai a facer. Nós queremos con toda claridade termos un estatuto que lle dé ao noso idioma nacional os mesmos dereitos e deberes, cando menos que a castelán, sin ningún xénero de duda. Que pensan aos demais? Nós queremos un estatuto con un ámbito competencial de máximos, porque sabemos que cantas máis competencias teñamos, máis posibilidades de xenerar benestar para os cidadáns temos. Queremos un modelo de financiación que nos autorresponsabilice do noso futuro e os cidadáns galegos teñen dereito a saber se as forzas políticas estatais están de acordo
con que os impostos dos galegos sirva para financiar as competencias de Galiza, os impostos dos galegos hai que seguir levándose a Madrid para que despois non lo vendan con solidaridade. Isto é algo que os cidadáns teñen dereito a saber e que non reclamaremos que se diga na campaña electoral. Esta é a campaña da ilusión, da confianza e do futuro para Galiza. Somos unha forza política como os galegos e como as galegas. Unha forza política feita a sí mesma, co esforzo democrático de aqueles que pensaron que Galiza tiña que dotarse dun instrumento propio de defensa dos seus intereses. Vos aseguro que así é como pensa a maioría deste país. E o BNG é a expresión política dese sentimento mayoritario. Traballemos con ilusión todos nesta campaña para conseguirmos que ese sentimento mayoritario convírtase en apoio electoral mayoritario para o BNG. Moitas gracias.